O mozo que supostamente matou a seu pai en Aguiño disparándolle na cabeza permanece detido na comisaría da Policía Nacional á espera de pasar a disposición xudicial en Ribeira, algo que será previsiblemente mañá venres. Segundo transcendeu dende o propio ámbito da familia, a muller denunciárao varias veces por episodios de violencia e o detido confesoulle os feitos á policía asegurando que trataba de defender a súa avoa. Estaba aquí dos coches de Policía Nacional e dos coches de Policía Local, que, bueno, non é a primeira vez que está nesta zona, ou por un motivo ou por outro, xa ten pasado, o que menos esperábamos é unha noticia como esta. Xoves 30 de xullo, boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias. Golpe policial contra o tráfico de drogas na cidade de Lugo, onde erradicaron 5 puntos de venda. A operación desenvolveuse en 4 fases e hai 11 detidos. 6 deles xa ingresaron en prisión. Nos rexistros, a policía incautouse de preto de 10.000 euros e case 5 kilos dunha substancia, posiblemente cocaína, sen mesturar. A banda operaba tamén na Coruña. O máis importante foi a detención do transportista que se dedicaba a introducir a droga basicamente dende Pontevedra hacia Lugo e hacia a provincia da Coruña e máis a persoa que dirixía esta operación. Supoño que lle ofrecerían un boleto ou algo así, entonces a señora, pois, para pagarlle, se o boleto estaba premiado en 30.000 euros, para pagarlle algo a cambio, pois sacaría o que tiña, supoño. Trátase do calote da lotaría premiada. Unha veciña de Padrón caeu no engano. Os estafadores captárona en Pontecesures e tras contarlle que tiñan no seu poder 6 cupóns da 11 premiados, conseguiron que retirara 12.000 euros do banco. De camiño a Pontevedra, onde a levaban cobrar os presuntos boletos premiados, arrincaronlle o bolso dun tirón e fuxiron. A Garda Civil investiga os feitos. Produtos locais chegados directamente de agricultores da zona, roupa ou homenaxe son parte da oferta que cada xoves poden atopar en Celanova os asistentes ao mercado semanal. Unha cita que no verán concentra numerosos veciños que regresan ao concello de vacacións e que aproveitan a celebración do mercado para xuntarse. Todos los jueves, pero en el verano, sí que en el verano tiene más movimiento, porque viene mucha gente de afuera. A ver, Celanova veo siempre. Ahora, en mes de agosto estamos todos de volta. Entonces, julio y agosto notas. Pero Celanova merece que volvamos. Primeira parada do Galicia Noticias en Ribeira. Declara en comisaría o mozo que, segundo confesou el mesmo, matou o pai en Aguiño. Imos en directo ata Ribeira. Xoel Rodríguez, polo pouco que trascendeu, parece que todo aconteceu nun episodio de defensa da súa avoa. Sí, esa é a versión que mantén ese mozo de 24 anos de idade que, lembremos, onte contra as 2 da tarde asasinaba a seu pai de 47 anos de idade na súa residencia no lugar de Aguiño, aquí no concello de Ribeira. Esa explicación deberá de ser agora contrastada, non obstante, polos axentes no marco dunha investigación que continúa nestes momentos aberta. De feito, ese mozo atopase aquí no interior destas dependencias da Policía Nacional de Ribeira a espera de que mañá pase previsiblemente a disposición xudicial. Fontes policiais, ademais, citadas por algúns medios, apuntan a que a Policía Local xa tería acudido nos últimos anos varias veces ata ese domicilio por problemas similares. Lembremos que este mozo dende un primeiro momento estaría colaborando ademais cos axentes, a quen lles recoñeceu efectivamente que actuara así logo de sorprender a seu pai de 47 anos maltratando presuntamente a súa avoa. Parece que foi o propio mozo de 24 anos quen avisou un veciño. Arruinei a vida, pegueille 3 tiros na cabeza a meu pai. Despois confirmouse que foron 2 cunha carabina de 20 milímetros que supostamente conseguira no mercado negro, sen permiso de armas. A información sae de achegados e do relato dos familiares directos cos que pudemos falar. Contan que o pai se enfrontou ca sogra un día máis. Estaba aquí dos coches de Policía Nacional e dos coches de Policía Local, que, bueno, non é a primeira vez que está nesta zona, o que menos esperábamos é unha noticia como esta. Lo que se comenta es que había maltrato en la familia, que los chiquillos desde pequeños habían vivido maltrato en la familia, en la casa, que ya tuvo que ir más de una vez la policía a su casa. Compañeiro de pesca é o primeiro en axudar, e tal, despois na casa sei que era outro tema. Sei que era o día a día, desta vez o enfrontamento veu porque a avoa lle servira a comida ao neto antes que a el. Outro episodio de violencia verbal. Din que non lle puxo a man en riba, pero o rapaz estoupou. Demasiados anos de aguante. Nadie ten dereito a matar a nadie, pero a veces hai circunstancias. Ahora hai tantas cousas que non sabes a quen facerlle caso. Mellor é non xusgar e cando sepa,
Dame pena o rapaz, evidentemente. Malia que se sabía, ninguén esperaba algo así. Tampouco a nai do detido, unha muller que estaba traballando na fábrica cando ocorreu todo e de quen só escoitamos boas palabras. Denunciara ao marido varias veces, botara o da casa, pero sempre había un perdón. Unha constante nos casos de violencia machista. Das 9 mulleres asasinadas nos 2 últimos meses, só unha denunciara e 7 seguían convivindo co seu agresor. Como mujer que soy, yo eso no lo entiendo. Ponen una denuncia de malos tratos y siguen viviendo con el marido o la pareja en casa. Así no nos ayudamos entre nosotras. A vítima de 47 anos andara embarcado, pero levaba tempo sen ir ao mar por unha incapacidade. Arquivado o caso do home que aparecera morto encadeado no porto de Ribeira o pasado mes de abril, o falecido de 43 anos aparecera parcialmente mergullado e suxeito cunha cadea e un cadeado nunha escaleira do Peirao. A instrucción desbota a intervención de terceiras persoas no suceso. Nin atopou indicios criminais, así que dan o caso por pechado, polo menos de xeito provisional. Sós desaparecidos difunde un novo cartel da moza de Lugo de 24 anos que está desaparecida dende o martes da semana pasada. Nel inclúe unha foto de Carmen López Rebolo de corpo enteiro, coa roupa que vestía o día da súa desaparición, que é a que usaba para traballar nun supermercado da cidade moi próximo ao río Miño. Esta fin de semana está prevista unha ampliación da busca con efectivos das unidades policiais canina e a cabalo. Rescate inusual, pero con final feliz o que tiveron que realizar os bombeiros de Boiro. A súa rápida intervención permitiu rescatar ilesa unha ovella que caera a un pozo duns 10 metros de profundidade. Tras ser rescatada, puido reunirse de novo co resto do rabaño. De seguida lles contamos máis aquí, no Galicia Noticias. Son imaxes do incendio que se rexistrou contra as 7 desta mañá en Santiago de Compostela. Ardeu un cuarto dunha vivenda, pero houbo que desaloxar todo o edificio e cortar a rúa durante o traballo dos bombeiros composteláns. Non houbo feridos. Ouse a porta, entrouse e viuse que había unha estancia bastante afectada por lume, había moito fume xa en todo, digamos, en que era todo andar. E, bueno, pois nada, accedeuse, rompeuse ventana para extraer fume e poder apagar en condicións un pouco máis seguras. En Rianxo van ver de seguida como quedaron esta madrugada varios vehículos aparcados ás portas dun taller mecánico. Un incendio deixou 2 coches completamente calcinados. Investíganse as causas do lume que se estendeu e danou outros vehículos. A Garda Civil encárgase da investigación que, segundo confirman, avanza por bo camiño. Foi na parroquia do Araño e extinguiron o incendio os bombeiros de Boiro. Ao chegar ali había varios vehículos ardendo, bueno, procederon a apagalos, no taller mecánico, que tamén teñen venta de máquinas de 24 horas e demais, bueno, para bastante xente por ali, pero bueno, en principio non se coñecen as causas, estáse investigando por parte da Garda Civil. Imos agora cara a Lugo con ese golpe policial contra o tráfico de drogas na cidade das Murallas. Desartellaron unha banda que operaba na cidade e tamén na Coruña. Só en Lugo erradicaron 5 puntos de venda. Hai en total 11 detidos. Levaban detrás deles desde outubro do ano pasado cando identificaron o líder da banda e o encargado de transportar a droga. O máis importante foi a detención do transportista que se dedicaba a introducir a droga basicamente dende Pontevedra hacia Lugo e hacia a provincia da Coruña e máis a persoa que dirixía esta operación. A operación desenvolveuse en 4 fases e hai 11 detidos, 6 deles xa ingresaron en prisión. Nos rexistros, a policía incautouse de preto de 10.000 euros e case 5 kilos dunha sustancia, posiblemente cocaína, sen mesturar. Son casi 6 kilos supostamente de cocaína que pode supoñer unha vez na rúa, se é de unha calidade alta, prácticamente 1 millón de euros. É dicir, a verdade é que é unha operación moi importante. Conseguiron erradicar 5 puntos de venda de droga na cidade que tamén denunciaran as asociacións de veciños. Desde o movimento veciñal de Lugo levamos moito tempo loitando contra estas lacras. Cal é o problema? Que donde hai venta de droga, toda aquela zona se deteriora e toda aquela zona, pois, despois, a inseguridade. As asociacións veciñais ven moi positivas este tipo de actuacións e animan os veciños a denunciar. Nós sabemos onde están os puntos de venta e non se facían redadas, non se actuaba. Ahora parece ser
que si se comunica o punto de venta, si se actúa, por lo cual eu animo a todos os veciños que cando seipan de un piso ou dun sitio de venta, chamen á Policía Nacional. A operación dirixiuna o Grupo 1 da Policía Xudicial da Comisaría de Lugo en colaboración coa Audico da Coruña e Pontevedra. Investigan o roubo de 12.000 euros a unha muller de Padrón tras timala con cupóns de lotería supostamente premiados. Os ladróns son un home e unha muller que enganaron á vítima dicíndolle, como dicimos, que eses boletos estaban premiados. A vítima, unha muller de Padrón de 67 anos, estaba en Pontecesures cando un home se achegou para contarlle que tiña 6 cupóns da 11 premiados, pero era incapaz de cobralos. Entón, apareceu outra muller, o Gancho, que finxiu non coñecer ao home. Entre os dous conseguiron enganar a vítima para que sacase 12.000 euros do banco. Supoño que lle ofrecerían un boleto ou algo así, entonces a señora, pois, para pagarlle, se o boleto estaba premiado en 30.000 euros, para pagarlle algo a cambio, pois sacaría o que tiña, supoño. Que a estafen a unha pobre mulleriña que non entende, que lle dixen que non tocou ou calquera cousa, eso a mí pareceme que estamos todos moi mal. Pero o suceso non acabou aí. Dixéronlle que tiñan que cobrar os cupóns en Pontevedra e a muller meteuse no coche cos dous ladróns. Pararon ao pouco, arrincáronlle o bolso dun tirón e fuxiron. Un condutor que pasaba por ali recolleuna. A vítima presentou unha denuncia por roubo con violencia na Garda Civil de Valga e recibiu asistencia sanitaria no PAC por lesións leves. Para evitar casos como este, compre extremar a cautela. Hai que ter moito cuidado porque te lían e metente nun problema de óspera. Xa había un refrán de toda a vida que decía da duros a 4 pesetas. E aquí cumples eso. O gato por lebre, que tamén é o mismo. O bolso da vítima apareceu no miradoiro da Perdiz. Atopou nun home que pasaba por ali, pero xa non había nin rastro dos cartos nin no teléfono móvil. Imos agora ata Boiro, onde os bombeiros protagonizaron un deses rescates heroicos con final feliz. Aconteceu na parroquia de Abanqueiro. Lograron liberar un carneiro que caera nun pozo de 6 metros de profundidade e apenas un de ancho. O animal só sufriu de xeito case milagroso algúns golpes e agora recupérase do susto co resto do rabaño. Rodolfo recupérase xunto as súas compañeiras de corte da difícil experiencia que viviu o martes á tarde. Segundo a súa propietaria, o carneiro, que ten 7 meses, está en celo e anda máis agitado estes días. O martes saltou dun chimpo en riba da tampa de madeira dun vello pozo de pedra. A madeira estaba deteriorada, cedeu e o carneiro caeu dentro do pozo a 6 metros de profundidade. Alertaron a Protección Civil, pero, como carecían de medios para este tipo de intervención, pediron axuda dos bombeiros de Boiro. Un rescate que lles levou ao redor dunha hora pola súa complexidade. Comprobamos antes de nada que a ovella estuvera ben, o sea que non dende arriba movíase, estaba sobre as 4 patas. Comprobamos comprobar que a atmósfera é respirable, si era respirable, o cual procedemos a baixar, utilizando trípode de rescate, cordas e demais. Baixou un bombeiro, conseguiu amarrala cunhas eslingas, e izamos a ovella para fora. A intervención parece contando a máis sencilla do que foi, pero bueno, ten o seu aquel, un rescate nun pozo ao final. A altura, que ao final son 6 metros de profundidade que ten o pozo, e da estrechez, que ten un metro e pouco de diámetro tiña, claro, de arriba a baixo. Era bastante bello, co cual non era nin... Pero bueno, estaba moi ben feito, que era todavía en pedra, dos pozos de toda a vida que son seguros durante moitísimo tempo, vamos. Rodolfo estivo tranquilo en todo momento e deixouse auxiliar sen opoñer resistencia, a pesar do dano que sufriu na caída. O pozo era de máis ou menos 1,5 metro de diámetro, co cual ao caer si se golpeou e coxeaba un pouquiño dunha pata, pero estaba perfectamente andando por ali coas demais cando saiu. A consecuencia da caída, o carneiro perdeu un corno e ten unha pata hinchada. Imos falarlles nuns minutos do que ven nas imaxes, esa bandeira vermella que ondea en 3 areais do Concello Pontevedrés de Baiona tras detectar altas concentracións de bacterias na auga. Unha nova vertedura, a terceira no mes de xullo, que obrigou a prohibir o baño nos areais de Santa Marta, Aladeira e Ribeira para garantir a saúde dos bañistas. De seguida lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. Despois de 4 anos parado, o ascensor do Monte de San Pedro na Coruña habilitarase finalmente como miradoiro turístico. O elevado custo da súa reparación
leva a tomar esta decisión que non convence a moitos coruñeses e turistas. Foi un dos atractivos turísticos da cidade da Coruña dende a súa inauguración hai case 20 anos. Los turistas preguntan porque los traemos y ya lo ven desde cuando venimos ya por el paseo, ya ven la bola abajo y dicen, eso tal. Y entonces, pues a mí me da pena decirles sí, no, pero no podéis subir tal porque no está en funcionamiento. O ascensor botou a andar en 2007 para salvar os 100 metros de desnivel entre o Paseo Marítimo e o Monte de San Pedro. Chegou a sumar máis de 100.000 visitantes cada ano, pero unha avaría deixouno nesta situación de abandono. Para 3 años o 4 igual que no funciona. Parece ser que no era muy productivo. O custe da reparación e a normativa de seguridade complican a súa recuperación, pero dende o sector turístico da cidade botan man dos números e din que o Monte de San Pedro é o segundo espazo máis visitado de Galicia. El primero creo que es la Catedral de Santiago, el segundo creo que es el Monte de San Pedro, con la última vez que miraba eran 450.000 visitas. E apostan porque non se perde este atractivo singular da Coruña. Yo creo que habría que hacer un pequeño esfuerzo desde el Ayuntamiento de La Coruña, la mejor ciudad del mundo, como digo yo siempre, y que pudieran tener este atractivo de un ascensor panorámico. Es verdad que hay que cambiar todo lo que es la maquinaria, pero bueno, es cambiar la maquinaria, sustituirla, poner otra nueva y hacer unas escaleras de subida, baja, bueno, pues que se haga. Entre os coruñeses as opinións son dispares. Es una pena porque, hombre, no es que le ganaran mucho, pero era algo turístico que la gente usaba. Levo anos vindo aquí, nunca usei, nin o vin en funcionamento. Entón, a min dame o mesmo. Se desmantelalo vai custar moito, pois incluso que o deixen así. E os turistas apostan pola súa recuperación. Qué pena, porque é unha cosa moi turística e moi atractiva. Finalmente, a proposta é a de converter o ascensor nun miradoiro desde onde observar as espectaculares vistas da Coruña e de todo o Golfo Ártabro. No sur da comunidade, o Concello de Baiona pecha varias praias por contaminación da auga. Unha nova vertedura é a terceira neste mes de xullo que obrigou a prohibir o baño, neste caso nos areais de Santa Marta, a Ladeira e Ribeira. A medida manterase ata que unha nova analítica permita comprobar a evolución favorable da calidade da auga. En pleno verán, co Concello cheo de turistas e moitas ganas de praia, a bandeira vermella ondea nos areais afectados onde o baño non está permitido. Una pena tremenda. Bueno, nosotros que somos de aquí, pues bueno, las disfrutamos el resto del año, pero la gente que viene pues de turismo, pues la verdad que es un desastre. Que sí, a semana anterior estivemos 4 días prácticamente, 4 días ou 5, ca bandeira vermella. Y bueno, pues está un pouco complicada, e agora outra vez. A medida esténdese ás praias de Santa Marta, Ribeira e a Ladeira. Nestes areais a auga presenta niveis altos de bacteria de E. coli e de enterococos, o que impide garantir a saúde aos bañistas. Sí, lo hemos visto en internet cuando vinimos porque vimos la bandera roja y ya nos hemos dado cuenta de que estaban cerradas. Y Naye, por ejemplo, fuimos a Nigrán porque para aprovechar un poco la playa, pero es una pena porque todos los años venimos aquí aunque son un par de días y estando cerradas pues te fastidia un poco el plan. Cheira fatal. Sí. Por esa zona sí hai un olor horroroso. Entre as hipóteses falan da posibilidade de que a vertedura chegase a través das augas do río Miñor e a influencia das chuvias da pasada fin de semana. Se ven, aínda non hai unha hipótese clara sobre a súa orixe. É que hai ríos que bajan todos aí. E el que agarra con todo é Baiona, que é el último. Aquí sempre as tuberías están daquela maneira, entonces, bueno, pasa o que pasa sempre, todos os verans. A máis ben no verán, se viña no inverno. Pero, bueno, ven a fastidiar. É a terceira vez que o Concello ten que pechar as praias ao baño no mes de xullo. Por agora continúan a tomar mostras para comprobar cando se poderá recuperar a normalidade nas praias do municipio. As vilas e aldeas galegas reviven no verán co retorno dos emigrantes, nótase especialmente nos días de feira. Os mercados de xullo e agosto son punto de encontro para acentos do máis variado. Cristina do Río, contanos. É o caso de Celanova, aquí hai feira todos os xoves, pero son estas do verán, segunda quincena de xullo e a primeira de agosto as que máis afluencia teñen. Como dicías, ven moita xente da que vive fora habitualmente e aproveitan a feira para reencontrarse cos veciños, cos amigos, máis con a feira convértese en auténticas festas.
Apertas e saúdos na praza do Mosteiro de Celanova. É día de feira, pero non é unha feira máis. En el verano tiene más movimiento porque viene mucha gente de afuera. A ver, este es un pueblo que en verano, julio, agosto se llena de americanos, venezolanos, argentinos, cubanos. Yo como no vivo aquí, no sé quién es de aquí, quién no es de aquí, pero noto que cuando es verano esto se llena de ánimo, de alegría. Entre los mercaderes, los bares. Además hay algo, los que vivimos fuera de aquí, que sempre conoces xente que en todo ano non o ves, porque por aquí a zona de aquí de migrantes estamos ben. En vésperas das festas da Ramallosa, a vila está engalanada e o ambiente na rúa é de celebración e bo humor. Los jueves venimos solo para impregnarnos de la alegría de las abuelas de Celanova. De verdad, cada jueves venimos. Moito ambiente, en pleno verano. Despois un pouco máis calmo, pero en verano dá gusto vir. Desde un punto de vista antropológico me parece fantástico porque converge muchísimas generaciones, además, es que es una joya. Atopamos acentos do máis variado, pero en canto pisan a terra nai, o galego flúe con soltura. Eu son daqui, pero eu estou de vacacións, vivo en Estados Unidos. Hai 55 anos casi. Hai que vir a Celanova, é a miña terra, veño encantada. Na feira de Celanova veo a sempre. Ahora, mes de agosto estamos todos de volta. Entonces, julio e agosto notas. Tamén o notan os vendedores. As feiras do verán son as máis rendibles do ano e os produtos autóctonos teñen especial demanda. É a feira dos turistas, e cando ven estas tres feiras son ven a xente de Barcelona, veñen os turistas todos. Teñen ganas de produtos aquí gallegos, sí, de produtos aquí da terra. Tamén tira a gastronomía local, malia a calor, os callos desfilan de mesa en mesa. Apetece sempre. Os callos están sempre riquísimos. Bravo é inverno, eso sabe sempre. E aínda queda o mes de agosto para seguir reencontrándose nas feiras. E de seguro que moitos turistas e visitantes han ir tamén nos vindeiros días ao noso próximo destino. E é que dende hoxe e ata o vindeiro domingo, a parroquia de Buño en Malpica vive os seus días grandes. E iso porque arranca unha nova edición da Mostra da Oleiría, que este ano, precisamente, cumpre 41 edicións. É un oficio con séculos de tradición alí e continúa sendo, pasado todo este tempo, o motor económico e turístico da vila. Eu nacín aquí, meus pais eran alfareiros, meus abuelos, todos os antepasados, non? Así, en principio, debo, hasta onde eu chego, a 9ª xeneración. E traballa igual que os que o precederon e como a que nos sucederá. Auga, boamán e barro de Buño, famoso pola súa calidade e resistencia á calor. Aparicio é o oleiro en activo máis veterano da vila e lembra cando aquí eran máis dun 100 de artesáns neste oficio. Facíase alfarería para toda a Galicia. O que se facía era todo de uso doméstico, para utilizar. E depois, a partir de, por decir de unha maneira, dos anos 75, 80 e tal, xa foi cambiando a produción, non? En plan decorativa, en plan souvenir. Pero hai pezas tradicionais que seguen tendo éxito. Como poden ser o botixo de rosca, ou de timón, que tamén se chama, un falsete, unha viradeira, as tarteiras, algunha cunca do caldo, pois son pezas que aínda se siguen vendendo moi ben a día de hoxe. Hoxe quedan cousa de 10 talleres de cerámica en Buño. Véndese ben, pero din que custa atraer vocacións. Xente nova que queira iniciarse no oficio, pois hai pouca. É un oficio que leva tempo a aprender, non? Moitas veces no torno, pois é a por de moito tempo, non? Un pouco ese aprendizaje, entonces pois ao mellor pois por eso non hai tanta xente que se anime pois a meterse no oficio, non? Os que o manteñen vivo seguen facendo delo motor económico e turístico de Buño. E ese motor chega ao máximo coa mostra de olería que se celebra ata o domingo. Son as datas nas que máis xente nos visita. Hai música, hai stands, podes ver o traballo de todos os oleiros. Tamén coincide ca carroa, que a cocedura tradicional no forno do Forte. Pola mañán, o sábado pola mañán é a carga do forno. Despois pendese fans os lumes, pendese o forno cando se acaba, é a festa, é a carroa. Haberá festa, obradoiros e exposición na mostra do bo facer dos mestres oleiros de Buño. Veciños de Arcos, en Vilamartín de Valdeorras, reclaman o arranxo da ponte que atravesa a localidade. As fortes treboadas do mes de xuño danaron gravemente a estrutura e obrigaron a cortar o tráfico a estrada que vai cara a Pobra e o Barco. Levan así máis dun mes e queixanse de que as alternativas
poñen en risco a súa seguridade. É o estado no que se atopan os piares da ponte sobre o río Farelos en Arcos. Os danos producíronse o pasado 17 de xuño trala enchente que arrastrou pedras dos Montes Queimados, aínda que os veciños non se decataron do perigo ata varios días despois. O tanta crecida que houve, pois arrancoulle 6 ou 7 pedras ou 8 ou 10 da base. Entonces a ponte ahora está peligrosa. O risco de derrubamento obrigou a cortar o tráfico á estrada que vai cara a Pobra e o Barco, unha situación que afecta ao día a día dos veciños desta aldea dende hai máis dun mes. Ahora tengo que coger el coche, marchar al cruce del otro pueblo, dar la vuelta y venir hasta ahí a comprar. Donde hai un cruce que sales a Nacional a de abaixo, a 120, un cruce bastante peligroso, ese por un lado, e depois por outro, se queres salir por encima do pueblo, pois hai unha calle estreitiña que se ven un coche dun lado e ven un coche do outro, pois saber que anda para atrás, non é sitio de pasar. Muchísimo que nos afecta, porque é unha carretera que ten moito movimento para todo, para todo. Incluso yo, por exemplo, para ir a trabajar, tengo que cruzar a Nacional. O autobús sí pasaba por aquí, pero ahora como está aquí o puente cerrado, non pasa por aquí. Entonces, mi solución é cruzar a Nacional. Alternativas que poñen en risco, din, a súa seguridade polo que temen que o peche se alongue. Dende o Concello, o propietario da infraestructura sosteñen que arranxar a ponte é a súa prioridade, pero que a envergadura dos danos que soben do €500.000 fai preciso a axuda doutras administracións. Así a todo, afirman xa conseguiron parte do financiamento e hai empresas da zona avaliando a reparación para comezar as obras canto antes. Estamos a unha semana do inicio do Marisquiño, o festival de cultura urbana máis importante de España. A montaxe en Samil está bastante avanzada, malia ser un traballo inxente de case un mes. 40 trailers e estruturas de madeira de máis de 2,5 km son algunhas das mareantes cifras deste certame que podería coller a preto de 100.000 persoas. A silueta do Marisquiño xa loce así a varios días de inicio do festival, en que se agardan 100.000 persoas. O que pasamos de bastante, de 100.000, por os datos que recibimos. Non temos unha ferramenta exacta que nos dé pois unha medición nin aproximada, pero nós sabemos un pouco por a chegada, por os reforzos que tiveron que facer as compañías telefónicas nos repetidores para conseguir ter cobertura, que les falan xa unhos datos técnicos dos enxeñeiros de... Nesta 26ª edición a montaxe vai a bo ritmo porque as condicións meteorolóxicas foron favorables. A súa complexidade é difícil de comparar con outros eventos porque ten un pouco de todo. Moitas actividades satélites, temos activacións de marca, temos unha zona onde hai tendas onde se venden produtos relacionados coa cultura urbana, temos unha zona de food trucks e logo moitos puntos de música. Entón temos montados escenarios máis grandes, máis pequenos, onde venen artistas e facemos concertos e despois durante o día están todas as pistas en funcionamento. E logo que non é só unha pista, non é só a BMX ou o skate, sino que temos tamén flatland, temos break. Máis de 40 trailers e de momento 80 persoas de corte moi especializado están traballando aquí. Uns 40 e pico trailers que se moven entre todo, porque hai desde as infraestructuras, todas a parte máis técnicas, capas que se poñen sobre por encima, toda a parte de equipos de sonido que son xa varios trailers, despois a mercancía de que ven para os bares. Hai que sentilo. Isto deixas facer a... Non é por faltar nin nada deso, pero un carpinteiro non saldría porque tes que ter a emoción que sintes na bicicleta. Eu tamén son un skater, levo moitos anos metido no deporte, tamén son carpinteiro e ao final ti entendes como ten que funcionar o circuito para que o deportista poda conseguilo, sabes? Un obradoiro de grabación para redes, outro para montar bicis ou skates e un concurso internacional de DJs son só algunhas das novidades do certame deste ano, aínda que haberá máis. Ata aquí o noso tempo por hoxe, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.